Santiago Gómez Lorenzo recoñeceu neste luns, e unha vez máis, que en setembro de 2012 disparou ao seu irmán provocándolle lesións que lle causaron a morte. Foi o coñecido crime de Guiñán. O xulgado popular xa o declarara culpable dun delito por homicidio no ano 2014, pero tras varios recursos o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e o Tribunal Supremo despois anularon o veredicto do xurado, o que obrigou a volver a celebrar este xuizo cun novo xurado e un novo presidente. Un xuizo que finalmente non se celebrou tralo acordo entre as partes, o que tamén se adheriu a Fiscalía nesta xornada. Claro, es que no hay que olvidar que el primer veredicto no lo dio ni una parte, ni lo dio otra, ni lo dio el fiscal, lo dijeron nueve personas de la calle. El Tribunal Supremo no contradijo esencialmente el veredicto, sino que declaró la nulidad del juicio porque dijo que, tal como se había celebrado el juicio, podía haber fallos o defectos formales en la formulación del veredicto que podían haber condicionado una solución diferente. Pero yo creo que tampoco esta solución contradice al Supremo en aquello que el Supremo resolvió, que no fue más que anular un veredicto por cuestiones que habían afectado a la formulación de aquel veredicto. No entró a valorar la prueba. Santiago Gómez foi condenado a 2 anos de prisión como autor dun delito de homicidio por imprudencia en concurso con outro de lesións dolosas. A prohibición de achegarse á viúva e ás fillas do seu irmán durante 4 anos e o pago dunha indemnización de 180.000 euros á esposa do falecido e de 18.000 euros a cada unha das fillas. Nos encontramos en una situación compleja, complicada, en la que la familia a la que represento ha entendido que ha llegado el momento para intentar cerrar heridas, empezar a vivir y conseguir, bueno, pues una estabilidad que nunca se va a recuperar, nunca va a ser la que fue en su día, porque han perdido a su marido y a su padre, pero en la medida posible todo el mundo ha hecho un esfuerzo para poder llegar y aunar bueno, voluntades para cerrar un acuerdo que entendemos, pues, en este contexto y análisis global de toda la situación es beneficioso. O xuizo quedou esta mañá visto para sentenza, pero esta condena de 2 anos implicará que o acusado non ingrese en prisión, pois xa cumpriu 1 ano e 10 meses de prisión preventiva.